Vale, damos entonces comezo do pleno correspondente ao 27 de marzo de 2025 na súa primeira convocatoria. Asuntos da convocatoria, parte resolutiva. Lectura e aprobación se procede da acta da sesión do 20 do 1 do 2025. Non sei se tes algo que se te adapta. Perdón. Este acta. 29. 29 do 1 do 25. Sí. Ah, como estaba aí por Australia. Do 25, vale. Hai algunha cousa acta que... Nada. Vamos aquí. Vale. Punto número 2. Modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola tramitación de documentos e expedientes administrativos. Bueno, imagino que veríades a ordenanza. O que se tratou de facer era que, bueno, parecíanos que era necesario facer esta actualización da ordenanza pois para axustala un pouco ás circunstancias que hai na actualidade, non? Bueno, sobre todo unha das finalidades que se trataba era de facilitar a tramitación electrónica de documentos como os certificados de empadronamento. Bueno, a verdade é que elimináronse unha serie de cousas que xa apenas se facían ou xa non as había que facer, e o resto, bueno, pois máis ou menos está todo igual. A única modificación que se puxeron unhas tasas para o que é a tramitación de licencias e de comunicacións de obra. En principio, pois, bueno, nada máis. Non sei se queredes falar de alguma cousa. Vamos a ver, por que se cambiou o tema das licencias de obra cando estaba por metros cuadrados e agora pasa a unha comisión de 0,30? Porque, bueno, según nos dicen os técnicos, é moito máis complicado facelo por metro cuadrado. Entonces, o que se fai é, bueno, o 0,30% do que é o total da comunicación do precio, non? Bueno, con un precio mínimo sempre, o de 20 euros ou de 15 euros se é unha comunicación previa. Bueno, iso que nos recomendo, que é mellor facelo así. Eso préstase tamén a engano, non? Porque sempre se pode entrar un presuposto que despois que non se axuste a obra. Bueno, o que pasa que despois para eso está o técnico municipal que terá que ir a revisar o que é a obra en cuestión. E as bonificacións que había tamén se perden, non? Sí, eso xa non había. Menos creemos que as bonificacións deberían seguir, sobre todo para persoas que están en situación vulnerable. Bueno, esos que en principio non hai por aí. Esas van igual, e as persoas que están en situación de vulnerabilidade van igual que os tarifas de examen para os de C2 e C3, esas tamén, bueno, pois non pagan, non é algo testimonial o que se pon, nada máis. Vale. Sí, as minusvalías tamén, sí. Tamén non sei. Sí. Non sei se os matar. Sí. Vale. A mí gustaríame preguntar que rigor científico ten o informe este que se fai? Que informe? O informe que se fai sobre as tasas. Hai un informe feito? Claro, sí, claro. Non sei se ten algún rigor científico ou non. Non sei onde o miraron, buscaron... Home, vamos a ver, asesorados polo técnico municipal e polo secretario, o sea, o que se fai é un informe do que actualmente se fai na maioría dos sitios tamén, non? Simplemente actualizalo, porque hai cousas que evidentemente xa non se fan. Bueno, o que se fai actualmente na maioría dos sitios, na maioría de todos os sitios onde se fai, pois é así, a comunicación previa por a licencia de obra con tanto por cento do total do presuposto. Vale. Ademais, bueno, así tamén axuda un pouco a que a xente non se pida licencias ou comunicacións previas que ocasiona evidentemente un traballo para o Concello, para un funcionario que o leva, e que despois non se fan, ao mellor, non? Sí, vale.
Eu preguntaba polo rigor, porque o informe non está moi claro. De feito, ten algunha zona confusa. Por exemplo, do concepto de certificado de empatrogamento, pois despois na célula que mandan vostedes pon 500 ao ano e sale os 900 euros. Pero despois, no mismo apartado, pon certificado de convivencia 100 ao ano. E despois na célula que mandan vostedes pon a previsión é de 50. De certificación. Sí. Nun lado pon 100, que é o esperado, e no outro final poñen 50. Pois, non sei, debe estar... É a previsión que se fai dos certificados de convivencia sobre 50 ao ano. Pero no outro apartado, no concepto, en que apartado do concepto? Poñen 100 ao ano, en base aos mesmos parámetros anteriores. Non sei que está. No cuadro que se fai da proposta de fixación, aí son 50, non sei onde me dices que pon 100. Pois, bueno, despois en concepto de certificados de empadroamento, no censo de poboación fais unha estimación que ascende a un total de 500 anos, en base aos tramitados no 2024. Despois pon, de igual xeito, fais unha estimación de certificados de convivencia de 100 ao ano. É donde pon proposta de fixación de taxa. Se é un erro, penso que é un erro, porque non é así. En todo caso, señan 100 ou 150 o condicionante, o condicionante determinante do estudio económico financiero é que o rendimento esperado non supere os costes derivados do servicio, e é unha diferencia abismal. Partimos dunha diferencia dun rendimento de 14.000 euros sobre un coste 49.000, sí. En todo caso. Bueno, o que vemos aquí neste informe tamén é que esas taxas sirven para pagar o traballo de certos traballadores aquí do Concello. Vai dedicado todo o que se recaude para eses postos de traballo. É unha cuantificación o que se fai realmente, non? Porque pon un tanto por cento para o custo administrativo, 30, me parece que 30% para o custo administrativo, outro para o técnico municipal, 85, 100 para o secretario. Pero eu quero dicir que o que se recauda aí vai ir todo para eses postos, sí. Vai para o pago deses postos, claro, evidentemente. Vai destinado aí, non vai destinado un porcentaxe para a limpeza, un porcentaxe, non, vai todo para aí. Ten que ir todo para aí, sí, evidentemente. Vale. Ben, atopamos aquí tamén algo confuso no informe, que é que vostedes aquí presentan que aprobouse polo Pleno do Concello na sesión celebrada o 12 de marzo do 2025. Non sei se tuveron un pleno que non nos convocaron tamén ou non. A mellor é un erro na transcripción, porque a hora de poñelo, porque non sei onde dices que pones. No informe de Secretaría de Intervención. Bueno, sería un erro, imagino que será un erro. Pero se no pleno do Concello, sí, bueno. E ademais sigue... Non son un erro. Ademais sigue o texto de ordenanza no Boletín Oficial da Provincia número 102 do 4 de maio do 2025. Eso imagino que estará de... 2012. Sí, isto é un erro, non? Sí, é un erro, porque era 2012, sí. Xa está posto na proposta. Bueno, eu pediríalles que redacten ben ou que presenten ben os informes e as actas. Señora alcaldesa, eu falo con vostede, refiro a vostede. Non sei se aquí o secretario ten turno de réplica ou non ten. Non. A ver, é que me parece irregular o funcionamento do pleno ahora mesmo. Ele pode falar, porque estabas falando de forma de intervención, pero bueno, na proposta de alcaldía xa ven aquí o 4 de maio de 2012. En base ao informe. Sí. Bueno. Nada máis que decir tampouco. O informe non sei se son erros ou de que parece así unha forma moi rara de presentalo. Entón, non estamos en contra das taxas, a mí parecennos correctas. Entón, o noso punto aquí vai ser a abstención, porque hai cousas que non están claras, ou parece que non están claras. Moi ben, pasamos logo a votación. Perdón, Perdón.
A nós parecenos que é exagerado o 0,30% ese por principio, por eso vamos a votar en contra. Pois, votos a favor? En contra? Abstencións? Unha. Punto número 3, aprobación, se procede do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos 1/2025. Bueno, xa o tedes aí as facturas que son gastos imputables ao exercicio imputables ahora, pero son do exercicio do 2024. Xa sabemos o que pasa moitas veces, que hai xente que non presenta a factura, ou a facturas que quedan aí colgando, ou bueno, xente que as presenta no último momento, e bueno, pois é necesario pagalas agora. Non sei se tens algo que decir. Bueno, vamos a ver, en principio entendemos que as facturas hai que pagalas porque o traballo fixeron, non? Pero non entendemos que todas as facturas, o sea, sempre que se pasan facturas sempre hai algunha con reparos de intervención. Entón, neste caso creo que hai, non sei se 2 e 3 ahora mesmo con reparos de intervención. Sí. Creemos que é suficiente para votar en contra por os reparos esos. Entendemos que no momento en que as cousas se fagan ben, que non haxa ningún tipo de reparo, respetando, eso sí, que evidentemente o que fai o traballo ten que cobrar, pero non sei se é que non se fixeron co procedimento correcto ou que pasou, pero creemos que nese sentido hai que ser moi escrupulosos porque estamos falando de caudales públicos, non estamos falando dos nosos caudales. Sí, a ver, eu quería, bueno, é verdade o que dixo aquí Ángel Manuel, nese aspecto si é difícil apoialas cando van algunhas con reparo de intervención, máis, baixo o noso punto de vista, seguramente isto tuvese que ir nun reparo de intervención, pero iso xa é cuestión súa. O que si lle queríamos preguntar é por 3 facturas en concreto, porque teñen moito atraso, non? Un é do 2 de xaneiro. Que pasou con esa factura? Non a presentaron, non se pagou? Cale a 2 de xaneiro. A do 2 de xaneiro os proxectos de desenrolo de internet. Chamamos así a empresa. Sí. Mantemento anual da páxina web. Bueno, pois iso é ademais de 2 anos para atrás, parece ser. Entón, esa xa había, o que pasa que non sei por que razón esta persona pois non pasa a factura cando ten que pasar. É que pon do 2 de xaneiro, Sí. extrañou, non? Porque unha empresa que leve máis dun ano sin cobrar, que xa está a do ano porque esperar un mes máis casi non lle pasaba nada, Bueno, non? sí. No, pero que ademais son dúas, bueno, dúas, veñen as dúas agrupadas, e unha é do ano 2023. Vale, vale. O que pasa que, vale. É que estrana, non? Estrana tanto tempo. Claro, a nos extrañounos porque non sabíamos nada encima, porque cando chegamos nós non sabíamos nada disto, entonces pois tampouco sabíamos, chamounos a atención, claro. Encima é iso, do 2023 ven xa, 23 e 24. Vale. Despois hai outra que nos chama tamén a atención, que é a de Lincoln Ibérica, que é do 28 do 6, que é do cloro da piscina, que tamén xa vai para máis de 6 meses. Sí. E que é o que pasou aí? Esta é que esta foi o ano do ano 2023. Esta factura é do ano 2023. No ano 2023, cando nós chegamos, cambiara a maneira de licitar. E entonces houve que licitar a baixa sin o cloro que o poñía o Concello. E pasaron agora. Pasaron agora? Claro, agora. É unha parte. É unha mitad do que se vai a pasar o Sena. Vale, vale. E despois chámonos tamén a atención a outra que é a do 28 do 10 como é Lucentum ou algo así, bueno, Lucencum, que é as clases de atletismo. Porque é o mes de outubro. Sí, porque se lle pasou. Parece ser que se lle... A iso era o que lle iba a preguntar eu, se a de novembro e decembro está pagada. A de novembro e decembro debe de estar pagada, porque sei que chegou con esta dicindo que se lle... Eso é o que quería saber, o sea, porque a veces sí que pasa, que a de novembro e aquí decembro xa debe ten estar pasado. pagada, sí. Entonces, Creo que sí que está pagada, porque sei que chegou con esta dicindo que se lle... Bueno, que se olvidara. o sea, o outro xa está pagado, olvidouse ya el de presentar aquí. Bueno, en principio nos imos votar en contra porque, bueno,
isto vai afectar os presupostos deste ano, claro, esta partida. Porque ademais non presentaron aínda a liquidación orzamentaria do 2024, non sei cando van presentar. Pois, os que ven, o seguinte xa vai. Claro, pois, se estuvera presentada e vísemos algo, pois apoyaríamoslo, pero con estes informes e con estas facturas, pois vamos a votar en contra. Moi ben, ben. Votos... Deixando perdón. claro que o traballo feito tens que pagar, deixando claro eso, vale? Moi ben. Votos a favor? En contra? 3. Mocións de urxencia. Relación de contratos da alcaldía, creo que xa tedes. Vale, rogos e preguntas. Vou tomar nota das preguntas porque... Bueno, vou tomar nota, despois xa as mirarei. Digo, para as preguntas que me fagades, porque así contestámolas no seguinte pleno con máis veracidade, sempre. Porque a veces pasan cousas... No, home, pero hai veces que hai algunha cousa que non está segura ou que non tal. A min pareceme máis práctico así, non? Entón, bueno, rogos e preguntas. Eu rogo, O rogo. facendo sempre desde que empezou a legislatura. Se os plenos poden pasar polas tardes, que se poden pasar os plenos ás tardes polas razóns que pasan, os que traballamos, como a hoxe. A mellor dirá, bueno, tú non tienes por que estás traballando, pero a mí gustame traballar, estou no meu traballo, creo que é unha maneira de cortarnos. Dá a impresión de que non queredes que estemos, pero bueno, vamos a fazer o posible por vir sempre. Entón, ese é o rogo que vamos a seguir facendo hasta que acabe a legislatura. Se non cambian os plenos, claro. Se tú tes algún rogo. Non teño rogos. Bueno, preguntas logo. Bueno, queríamos saber algo, que vimos preguntando sempre do famoso do plan de vivenda. Ese plan de vivenda que, bueno, que se avisou de que estábamos neso, e queríamos saber algo del logo. Tamén queríamos saber se se vai abordar o pexón. A renovación do pexón, eso. Como vai tamén o tema do polígono, da ampliación do polígono, nos interesa, e dos accesos, por suposto. E tamén falouse máis veces máis para nos aquí dun plan de cultura, que tamén seguimos agardando as novedades que pode haber por ele. Entón, agora mesmo, non temos nada máis. Vale. Alejandro. Vainas contestar todas no seguinte pleno? Sí. Todas, non? Todas Sí. as que se fagan hoxe? Sí, sí. Vale. Bueno, non sei se pasou algo no colexio sobre a ausencia dunha profesora ou un profesor, que algo nos chegou aos nosos oídos, que marchou de viaxe sin pedir os días correspondentes ou algo así. Bueno, Pois non sei. eu pregúntolle, Vale. se ao final contesta no seguinte pleno, pois nada máis. Vale. Queríamos preguntar no pabellón soubemos ou contarnos que as luces de emerxencia estaba conectado a un marcador que se montou novo conectado a luz de emerxencia. Entón, o que queríamos saber é se non houve luces de emerxencia durante todo este tempo ali. Despois, se hai pediatra en Rábade, non sei se hai. Agora mesmo non. Sí, non hai pediatra. Se non o hai, queríamos saber desde cando non o hai, e se no Concello están facendo algunha xestión para recuperarlo. Ainda que aquí o compañero de Independentes por Rábade o fai como rogo, eu quería facer como pregunta o dos plenos, porque, bueno, parécenos unha falta de respeto total, porque no pleno extraordinario de xullo do 2023 aprobouse que iban ser o segundo mércores de cada mes, dos meses impares, perdón, ás 12 da mañá. Dende ese día, que é unha proposta súa, aprobada por vostedes, dende ese día, en setembro do 23 non se celebrou en data, novembro do 23 tampouco,
Xaneiro do 24 xa non foi nin en xaneiro, foi en febreiro. Marzo do 24 tampouco. Maio do 24 tampouco. Xullo do 24 sí. O único. Setembro, novembro, do 24 non. E xaneiro, e por suposto marzo, non van no día, nin sequera no día da semana que corresponde. E queríamos saber se vai seguir esta tónica ou van facer algo para respetar o día, sobre todo os que traballamos por conta allea, que estamos intentando cambiar os turnos para poder asistir, polo menos, se non vai celebrarse, se nos podería avisar de que non se vai celebrar ese día, para non ter que marearnos xa non a nós, senón aos compañeros de traballo, compañeros ou compañeras neste caso. Seguinte pregunta era se no tema da ambulancia ali do lado do Papiros, non sei como está. A seguinte sería parece ser que se puxeron moitos vados últimamente e queríamos saber se son legais ou ilegais, porque nós vimos máis de 4 metros pintados na rúa, que é o que se paga, os 4 metros, e algún pitoto da fachada. Colleu a porta do portal, vamos, non lle colleu do veciño de milagro. Entón, non sei se están mirando eso, van mirar, ou é que algún veciño ten máis privilexios que a outro. Tamén queríamos saber o estado da urbanización de Vilar de Seo, non sei se nos poden dicir algo. Como está a obra esa famosa da que falamos sempre do polígono industrial? A ampliación, dices, ou a obra? A obra da fábrica esa que tiña que presentar a vale, documentación. Sí, vale. Non sei se está subsanado, se iba a presentar. Vostedes parece ser que lle requeriron algo, ou dixo vostede aquí neste pleno. Non sei se xa o fixeron ou non. Tamén queríamos saber, o 6 de febreiro, houve unha avería na avenida de Vilalba, unha avería de auga, perdón, unha avería de auga na avenida de Vilalba, na que estuvo unha zona onde hai varios veciños máis de 24 horas sin suministro. Queríamos saber a que foi debido. Que día fixer? O 6 de febreiro. Estuvo desde a esquina do ramal, vamos, hasta a casa máis ou menos de Mouriz, que é ali onde cambio así. Esa zona estuvo 24 horas, máis de 24 horas. Os dous lados, ou? Non sei, eu podo falar do meu. Eu creo que tamén o de enfrente estaría na mesma situación. O que pasa que enfrente vive menos xente. Eso tamén é certo. Vale. Seguinte pregunta é se o campo de fútbol en que estado está, se teñen pensado facer algo, se se acabou a obra, e que nos chegou a nosos oídos que o Concello dice que paga os vestuarios cando iban no plan da Diputación. Como que? Os que xa están feitos, dices? Non entendo. Sí, están feitos, claro. Chegou aos nosos oídos de que dende o Concello dicen que os pagou o Concello, e iso vai no plan da Diputación. Ademais, xa era da anterior legislatura, eso. Será un díxome desos, porque eso... Eu pregunto. É que teñen pensado facer, porque eso, había un proxecto aí para facer uns equipos de base, polo menos que os nenos de Rábade tuvesen un sitio onde xogar, ¿no? Para a creación de un clube empezando, pero de base. Esa era a nosa idea. Non sei se vostedes teñen outra ou non. A seguinte pregunta é se solucionaron no pabillón o problema dos baños para o evento que nos chega aí do máster de futbolín con máis de 1000 persoas ali. Con máis de 1000 participantes, bueno, sobre 1000 participantes, persoas van a haber moitísimas máis. Bueno, eso xa se buscará na vida. A ver. E depois temos a preocupación que xa lle mostrei no anterior pleno dos presupostos sobre o festival Entre Pontes pola
polo poucos que lle dá o Concello, non? Digamos, pola pouca colaboración que ten o Concello directamente co festival. Non sei se ao final teñen a ben colaborar máis con eles ou colaborar de outro xeito. Se nos podería contestar eso. E depois teño unha última pregunta, que é se vostede xa mirou ou non mirou ese pleno de xullo no que non me deixou votar e eu asistí. Sí, non o mirei, pero sí que me comprometo que o próximo día... Levamos 2 meses sin miralo, E non viñen eu mirei. aquí a miralo con Porque vostede vou e non mirar- puido, non sí. quixo, entonces... Ahora sí, vou non mirar, porque tiña que mirar as actas anteriores tamén, e escoitalas. Entonces non... Non, eu só lle pido de xullo. Xa, bueno, pero hai que escoitar as anteriores tamén, porque senón non me vale de nada. Vale. Entón, pola nosa parte, son suficientes preguntas. Vale, pois o próximo día, pois xa o próximo pleno serán respostadas non todas, porque hai algunhas aquí que, por exemplo, non teño coñecemento, entonces pois mira, Quería saber unha cousa que a videoacta do mes de novembro, eso é-me ahora a cabeza, porque a videoacta do mes de novembro na que se vota ese pleno de xullo e que vostede dice que non podo votar porque non asistín, que sí que asistín, hasta o momento que se vote ese pleno está cortado o sonido da videoacta e empeza cando se vota o seguinte pleno. Por qué? Queríamos saber cal é o motivo. Envialo. Aquí está cortado xusto, cando se acaba de votar ese, empeza o seguinte. Vale, pois miraremoslo, porque eu non o sei, a verdad. De todas maneiras, esa acta está escrita, quero dicir. Xa. Non era necesario que houvese a videoacta, pero está cortado xusto hasta ese momento. O sonido só, a imaxe non, só o sonido. Miraremoslo, a ver. Nada máis. Nada máis. Bueno, se non hai ningún asunto máis, pois levantamos a sesión hasta a seguinte.